resto dun resfriado, pero bueno, espero que se me oia desde atrás. É un honor estar aquí, presidente dos estudios valdeorreses, secretaria provincial da Xunta de Galicia, alcaldes, concelleiros, amigos todos, familia de Xosé Porto. Insisto, é un honor estar aquí festexando e homenaxeando hoxe a un valdeorrés ilustre e a unha labor cultural ben feita do Instituto de Estudios Valdeorreses. A institución que represento sempre estará a vosa disposición. Cada chamada do Aurelio sabe que temos unha resposta evidentemente humilde, pero sempre, sempre aberta no corazón para poñer a nosa parte nas obras que estades tratando de poñer en valor da sociedade de Valdeorras. Valdeorras é unha terra nobre, é a terra da louxa, que diría meu queridísimo amigo Isidro García Tato, historiador ilustre tamén de Valdeorras. En cada pobo de Valdeorras, sin dúbida, hai moitísimos valdeorreses ilustres. Vos toca unha labor extensa e unha labor moi complicada para poder poñer en valor toda a calidade humana que ten Valdeorras a nosa terra. Polo tanto, querido Aurelio, animar, secretaria, animar a toda a sociedade valdeorresa que, ademais de aportar a Galicia unha importantísima achega en progreso económico a través da louxa de Valdeorras maridada co viño de Valdeorras, ademais diso, que a través do vosso traballo podamos poñer tamén en valor a calidade humana dos valdeorreses que hai nesta terra. Xente noble, xente que foi polo mundo, pero que casualidade, Xosé Porto volveu ás súas raíces. Eu quero que volvan tantos valdeorreses ilustres que marcharon de Valdeorras a gañar o sustento e a traer, despois, outra forma de vida que enriquece a nosa terra. Polo tanto, moitas gracias por vosa aportación, sempre a vosa disposición e, familia, moitísimas gracias pola aportación da de cuidado a unha persona que aportou sentimento e ledicia a esta terra. Moitísimas gracias.